Esta cifra que se anunciou para Galicia, nós desde logo non a imos aceptar. Cousa está facendo moi mal, o resultado para Galicia xa é coñecido, unha enorme desproporción entre a nosa poboación e as cantidades que se nos asignan, desproporción desfavorable a Galicia. Non se teñen en conta en absoluto os criterios que encarecen a prestación de servicios aquí. Bueno, en definitiva, un resultado absolutamente inaceptable, parece increíble que sexa defendido por forzas políticas que se chaman galegas. Parece increíble. Por lo tanto, nos imos ir a suposto o Consello de Política Fiscal e Financiera, se levamos moito tempo reclamando todo isto, aí exixiremos explicacións detalladas que, por outra parte, non se deron, é moi difícil dalas cando as cifras que nos adiantan son as que son. Xa tivo lugar esa reunión bilateral, despois vamos os demais a repartir o que quedou, as migallas. Dende logo, xa digo que esta cifra que se anunciou para Galicia, nós desde logo non a imos aceptar.